súa casa, non dará crédito que unha conselleira que o seu equipo e que o Grupo Popular que sustenta este goberno neguen información pública a deputadas desta Cámara e a propia cidadanía. Que non poidamos saber o persoal que se cubre as camas pechadas ou as listas de espera reais deberá ser motivo de dimisión en bloque de calquer goberno responsable e serio. Pero vostedes non son nada diso. Improvisan continuamente, minten, enganan, negan información, fomentan a porta xiratoria e actúan de maneira irresponsable. Seguen mantendo centenas de camas pechadas en todos os nosos hospitais e hoxe exiximos saber cantas son en cada centro. Exiximos saber por que cando se incrementan as listas de espera, vostedes seguen mantendo as camas pechadas. Vostede mentiu, señora conselleira, faltou a súa palabra porque dixo que cando houbera colapsos e pacientes nas urxencias se abrirían as unidades pechadas. E non foi así. A súa palabra non vale nada, non só como responsable sanitaria, sino como persoa, porque houve pacientes en camillas nos hospitais. Póñase vostede no seu lugar, por iso, reitero, humanamente, tampouco a súa palabra vale nada. A pregunta é clara. Número de camas pechadas en cada xerencia en setembro, outubro e nos meses posteriores. Respondo.